Moi ben, pois son Yolanda Castaño e máis que atoparme agora mesmo en pleno proceso creativo, pois atopome un pouco, atopas en preparación algunhas cousiñas novas. Están en pleno taller, en pleno no prelo, pois a edición bilingüe do que foi o meu último libro saído aquí en Galicia, que foi o Profundidade de Campo, grazas ao Premio Espiral Maior, e que vai sair pois en edición bilingüe galego-castelán no selo madrileño de Visor unha vez máis. Ao mesmo tempo tamén está para sair o que será a segunda aventura de Pumber, o vermiño punky, que saiu grazas a Galaxia tamén hai un par de aniños, e que esperamos que teña tan boa acollida esta nova aventura deste vermiño punky como tuvo o primeiro Pumber. Ao mesmo tempo tamén en Galaxia sairá unha nova entrega para cativos e cativas, para primeiriños lectores, mesmo para os que aínda non len, para que as mamás e os papás lle lean estes versos, que vai ser novamente poesía para nenos que aínda non poden ler, pero que poden xa engancharse no ritmo, na música da poesía e na maxia da literatura, da escrita para os máis pequenos e pequenas da casa. Con un poquinho máis de calma, un poquinho máis longo prazo, está en preparación unha especie de antoloxía persoal, bilingüe tamén, galego-castelán, dunha especie de compilación de 10 anos de poesía, dende o 98 até o 2008, tamén en edición bilingüe, xa digo, que sairá nunha editorial venezolana, Monte Ávila, pois aínda sin data, pero que xa se atopa en plena preparación. E polo demais, pois sigo cos meus proxectos na televisión, co meu traballo na televisión e cos artigos de opinión que manteño na contraportada dos domingos do Galicia Hoxe, nesa columniña de opinión que tamén sae no Progreso de Lugo, no Diario de Pontevedra, no Diario de Ferrol e no Ideal Gallego a través da HN, e agora novamente no novo xornal que vai sair en Galicia, Xornal de Galicia.